Ben, onte coñecemos que a Fiscalía Anticorrupción presentou unha querela ante a Audiencia Nacional contra cinco exdirectivos de Nova Caixa Galicia. Esa querela parte dunha investigación que foi instada por parte da CIGA no mes de outubro do ano pasado, cando se coñeceu as indemnizacións multimillonarias dos directivos, cando se coñeceu a valoración á baixa da entidade. Nos presentamos en los escritos un dirixido á Fiscalía Xeral do Estado e outro Banco de España. A Fiscalía Xeral do Estado contestounos que no mes de outubro do ano pasado dirixiu esos escritos á Fiscalía Anticorrupción dando lugar a apertura dunha investigación. Esa investigación, pois, aparentemente, é a que remata hoxe con esa presentación desa querela, e nos entendemos a priori que, lóxicamente, é positivo, xa que por primeira vez pois vamos a ver unha investigación sobre o que aconteceu coas caixas de aforros galegas, e iso vai a permitir saber que é o que sucedeu, por que están hoxe como están, incluso clarificar realmente cal foi o papel de cada un, porque as entidades foron valoradas, porque Nova Caixa Galicia foi valorada baixa, e nos insistíamos tamén en que había unha mala xestión, non? Ahora ben, esa querela por parte da Fiscalía nos parece que incompleta. Na propia querela a Fiscalía fai afirmacións que despois, ao longo do escrito, que despois pues, deixa un pouco no aire. Por exemplo, afirma, que era un dos puntos que non discutíamos, que hubo unha valoración indebida por parte da entidade. Ela fala directamente de que a valoración en libros non era totalmente correcta, xa que non contemplaba unha serie de provisións. Ese era un dos efectos que nos denunciamos. Fala tamén que a entidade foi valorada só en 188 euros, que era outro dos feitos que nos pedíamos que se investigase, pero en definitivo que non se entra a fondo tamén é na mala xestión por parte dos antigos equipos directivos e por parte dos antigos órganos de goberno. Neste senso, é a primeira vez que se vai a investigar a fondo que aconteceu coas caixas de aforros galegas, a espera tamén de que o Parlamento galego dé para diante unha comisión de investigación que por ahora está vetada por parte do Partido Popular. Neste senso, a CIGA, como foi quen instou a investigar, lóxicamente consideramos que é positivo que se den esos pasos, pero insisto, consideramos que incluso esa querela pois, está un pouco flousa no sentido de que se afirman cuestións que despois non se levan á práctica. No momento en que a Audiencia Nacional pois, lle dé para diante, se lle dá para diante a esa querela, lóxicamente o que teremos que valorar como sindicato é a posibilidad de presentarnos como acusación particular, será algo que, dende logo, haberá que valorar. Pero a priori pensamos que é unha boa noticia que por primeira vez a salud e taquígrafos, e dende logo que non sexa gracias a ninguna das institucións que tiñan que controlar e supervisar as caixas de aforro, senón que é a instancias dunha denuncia nosa. Non? En canto á dimisión de Mauro Varela, pois sendo positiva tamén, hai que decir que positiva e que correcta, o certo é que tampouco nos chama atención excesivamente a actuación por parte desta persoa. O que é raro é que en estes momentos haxa un escándalo polo que di e non polo que fixo como presidente no seu día do Consello de Administración de Caixa Galicia e posteriormente co presidente de Nova Caixa Galicia, pero non é menos certo que o que é escandaloso é que a día de hoxe continúe Julio Fernández Gayoso como presidente de Nova Caixa Galicia, e o que é máis grave que os órganos de goberno de Nova Caixa Galicia, tanto o Consello de Administración como a Asamblea Xeral, continúen respaldando a esas persoas, e o lógico sería que as propias Asamblea Xeral e o propio Consello de Administración se disolvesen, que houbera unha dimisión colectiva, que dera lugar a un proceso de renovación, que isto se convirta nunha fundación e que, dende logo, garanta, polo tanto, a existencia dunha obra social e a existencia e que sexa garantía dos postos de traballo dos compañeros da obra social. Non? O que non sabemos que ten que pasar neste país para que se dé ese paso, para que dimitan os órganos de goberno, para que marchen para casa. Nos vivemos demandando de fai anos, con escaso éxito, pero bueno, pensamos que os acontecimentos non permiten que siga así, e entendemos tamén que hai unha grave responsabilidade política por parte da Xunta de Galicia e por parte do Partido Popular e do PSOE, que foi nos que o verán de 2010 pataron a continuidade dos órganos de goberno e deixando de aplicar a lei de caixas de aforro.